Luar na Lubre. 3 palabras, unha historia que levan 40 anos explicándolle ao público. Eles intuían que luar podía ser a luz da lúa, pero de Lubre os descolocaba. Moita xente decía, pero isto de Lubre é Lubre, non tiña nada que ver. Entón, bueno, tiñas que ir explicando o que significaba Lubre, e claro, alucinaban. Nos 2.500 concertos que levamos realizados en máis de 60 países e por toda a Galicia, por todo o Estado, pois fomos explicando o que significaba Lubre. 2.500 concertos e sumando. Oficialmente estamos funcionando desde o ano 1986, o grupo créase na cidade da Coruña. Eu creo que era importante que de calquer piar da nosa cultura se falase do que nós somos aquí. Emilio Cao, Milladoiro xa viñan facendo cousas que estaban nesta órbita. Unha forma de facer música que naquel momento foi chamada música celta, pero que en calquera caso significou unha fonte de apertura para a música galega moi importante, non? Conseguiu o momento de internacionalización máis importante da súa historia. Este tema chamado Sondoari, que posteriormente fora o punto de inflexión para que a nosa música fora coñecida alén das nosas fronteiras. Esta é a nosa versión do Sondoar, creada, como vos decía, no ano 1986. Para todos vos. Que Michael Field fixera unha versión dun tema noso. Eso foi o que fixo que moita xente se fixara na nosa música, cando hasta ese momento éramos uns grandes descoñecidos, non? Michael Field na súa casa tocando unha gaita que eles lle enviaron dende aquí. E Luar na Lubre iría de xira con el. E, bueno, a verdade é que foi unha cousa inolvidable naquele ano 1999 e a culminación foi o famoso concerto de Santa Cristina o 31 de xullo do 99. Foi todo durante o mes de xullo do 99. Concerto que decían que houve máis de 150.000 persoas. Dice que foi o concerto máis multitudinario que houve no noso país, non? Dar a coñecer unha proposta feita dentro do país a moita xente que ao mellor a descoñece, quizás seña a conclusión máis interesante. Unha proposta de traballar con música tradicional galega e con novas composicións sempre baseadas neso e de repente triunfa, non? En Luar na Lubre lembra moitos concertos de Xerusalén e Belén. Vamos a unha das cunas da cultura, da civilización do mundo. Costounos un poquinho de traballo decidirnos, pero ao final fomos e a verdade é que foi posiblemente o concerto máis importante dos que levamos feitos. Os 40 anos celebrámonos este 2026, celebrarémolo con concertos e ao tempo tamén ca edición dun audiolibro que versará ao redor ou pivotará ao redor da palabra Lubre. Como saberán, a palabra Lubre, parte fundamental do noso nome, foi recentemente incorporada ao dicionario da Real Academia Galega. Lubre significa bosque sagrado onde os druidas celtas facían os seus rituais. A combinación que Luar na Lubre, luz da lúa, onde os druidas celtas facían os seus rituais sagrados, isto é un poema, con 3 palabras, era unha cousa que deixaba todo o mundo alucinado, non? E isto era moi bonito. Deixaba e deixa. 40 anos no Lubre, na Lubre, con Luar na Lubre.